Creo que non necesita moita presentación Xurxo, porque é unha persoa sobradamente coñecida, pero quizáis hai dúas cuestións que creo que é importante sinalar. A primeira, que é un científico, porque a divulgación científica podese facer ben por xornalistas, ben por amadores ou ben por científicos. Este pertenece ao mundo dos científicos que, por certo, en Galicia, por menos históricamente, tiveron muitísima traducción como divulgadores. Unha das cousas que nos puxo diante o estudio histórico da divulgación científica en Galicia é que, quitando algúns casos moi aillados, como puido ser a Pardo Bazán, o 90% dos divulgadores científicos de Galicia foron científicos que tiñan esa vocación e ese interese en facer chegar a seu coñecimento ao común, digamos, dos galegos. Por lo tanto, Xurxo pertenece a este colectivo dos científicos, porque é doutor en Ciencias Biolóxicas, é profesor do Departamento de Medicina da Universidade da Coruña. Está especializado en o seu traballo de investigación é en neurofisioloxía, céntrase no estudo dos mecanismos sinápticos de distintas vías sensoriais a nivel talámico e pretalámico, en tálamo cortical, en neuroregulamento, etc. Non vou entrar no detalle, pero sí, evidentemente, é un especialista nunha liña, digamos, das máis potentes e máis importantes e con máis futuro que ten a investigación en medicina. Pero que polo que realmente está aquí non é polos seus traballos de investigación, que son realmente traballos moi importantes, senón por a súa vocación de divulgador. Eu, cando coñecín a Xurxo, para min era unha persoa absolutamente descoñecida, foi hai 10 anos, cando empezou a colaborar co Consello espontaneamente, non se lle pediu, pero ele espontaneamente decidiuse a colaborar co Consello de Investigación Científicas, perdón, co Consello da Cultura Galega, facendo pequenos relatos de divulgación da ciencia que se situaban en internet a través da página web do Consello. Eu, cando empecé a ler aqueles relatos, vin que eran magníficos, que tiñan calidade, que estaban moi ben escritos, que tiñan gracia, que chegaban, que pegaban. Entonces, o que propuxen inmediatamente foi facer un libro. Foi facer un pequeno libro recollendo todos estes traballos. E, ademais, con ese leitmotiv que teño eu de que había que meterlle tamén unhas viñetas de humor. Entón, falamos co Carrabouxo e lle dixemos, mira, temos estes artigos, entonces falles 15 dibuixos. Ese é o primeiro libro de Xurxo e o primeiro encontro con el. O libro se chamou Os datos do reloxeiro, Ciencia amena para mentes inquietas. Houve unha segunda versión con novas achegas, tamén dentro do Consello, seguindo o mesmo esquema, único que o dibuixante, en vez de ser un clásico, era unha persoa absolutamente nova, non? Santi. Entón, o segundo libro foi Pó de Estrelas. E despois xa, o terceiro libro que editou xa non con o Consello, xa non con unha editorial xa estatal, foi precisamente un libro tamén de neurociencia para Julia. Pero, aparte deso, pois ten unha actividade, vamos a dicir, frenética. En ese sentido, dá charlas por todas partes, non sei se creou, pero polo menos recreou, porque lle deu un estilo especial, os cafés científicos, que é unha iniciativa tamén extraordinaria, porque é un formato absolutamente novo do que é a divulgación da ciencia, que chega a moita xente, que ten unha capacidade, vamos chamarlle, de aunar de aunar a ciencia, o teatro, o cine, todo, de alguna maneira, para que a ciencia chegue dunha maneira amable, pero segura, a todos os públicos. Non vou dicir nada moito máis, simplemente que eu creo que xa sabedes que é unha persoa ben formada científicamente e con unha vocación nata e unha capacidade extraordinaria para divulgar a ciencia. Por lo tanto, Xurxo, tes a palabra. Sí. Boa. Perfecto, sí. Vou dar a charla de Pedro igual que ya. Creo que non sei se te fixo. Parte desta charla elaborei precisamente para un seminario ao que me convidou Iñaco en Donosti, en San Sebastián. E era precisamente unha reflexión sobre a metodoloxía e a filosofía
da ciencia. E logo hai outros elementos que eran tamén de outras charlas. E como vos comentei, antes estaba previsto que viñera Gemma Revuelta, quero recordala aquí, porque teremos que invitala para outro evento que ao final non puido vir. E entonces eu rescatei esta charla que preparei hai pouco para fixen esta mestura da que dera en Donosti, outra en Bilbao, en Iker Vázquez, que só foran en Bilbao, para un seminario que din en La Laguna, dirixido a xornalistas. É dicir, eu estaba pensando en falarlle ás xornalistas sobre algúns problemas que hai na comunicación da ciencia, non? Pero realmente agora lle din algúns retoques máis e vai dirixido a calquer persoa interesada na ciencia. Non sei se vos ten pasado a vos, a mí me pasa moi a menudo. Eso de estar nun bar falando con... Non sei por que razón teño moitos amigos que son desqueridos das ciencias, non así, producto do posmodernismo do século pasado, do relativismo posmodernista do século pasado, que por algunha razón, a pesar de que están utilizando o seu teléfono móvil, dicenche eso de que, sí, pero as teorías científicas van cambiando e todo eso, e ti podes estar investigando unha cousa, pero a mellor en todos os anos demostras o contrario e cousas así, non? Este escepticismo distinto do que escepticismo posmodernista podería consideralo. A mí me pasa, e entón, cando me pasa eso, utilizo argumentos de índole cósmica para refutar o seu posmodernismo. Isto de aquí? Sí. Aí non. Tamén quero pagar esta. Estou apagando todas menos a que. E entonces utilizo argumentos cósmicos para contrarrestar ese escepticismo posmodernista. Entón, me gusta este, bueno, hai moitos, non? Pero utilizo este, non? Hai, a finais do século pasado, había un interés moi especial en penetrar na densa atmosfera de ese astro que tedes aí, porque resulta que como ten unha atmosfera tan densa, non é posible, por métodos ópticos, saber como é a súa superficie supuestamente rocosa, con mares e todo o que sexa, non? Así que o ser humano lanzou unha sonda para atravesar esa atmosfera, non? Estou referíndome aquí a Titán. Titán ten esa pinta e a sonda que lanzou é esa. Bueno, a sonda enviou a esta nave que se chama Cassini con unha sonda que se chama Huygens e por métodos ópticos non se ve nada. Así que o ser humano construiu, durante 20 anos elaborou un proxecto, para deixar que a Cassini soltara a Huygens, que esta é a sonda, e isto é unha recreación artística feita antes de que se enviara, aí tedes a Saturno por detrás do mar de nubes, e a idea era que atravesase o mar de esa densa atmosfera para ver que había debaixo. E aconteceu. Este foi un momento fermosísimo na historia recente da ciencia, porque por primeira vez os seres humanos enviamos un ollo electrónico a Titán e pudemos ver como este son, logo subo, que logo hai outro. Pudemos ver que había aí. Isto de momento é unha simulación, pero o que queres ver aí é ese instante no que a sonda Huygens atravesa a unha velocidade extraordinaria e despois se abre un paracaídas e vai diminuindo a velocidade ata que se pousa na superficie de Titán. Isto é unha simulación e o asunto é que isto está a 1.500 millóns de distancia do planeta Terra. 1.500 millóns de distancia. A radiación electromagnética para comunicarse con esa nave tarda 67 minutos en chegar aquí. 1.500 millóns de distancia. Nunca ninguén estuvo ali. Isto sigue sendo unha simulación e a partir de que nos acheguemos moito son xa os datos reais, non? Entón a sonda vai atravesando a atmosfera, isto é o que se ve con datos ópticos. E isto é o que iba vendo a sonda. Entón, os seres humanos podemos ver a través de ese mar de nubes que cubría a superficie de Titán e se observou isto maravilloso como montañas e mares de metano e cousas así, non? Pois mirade o asunto. O asunto é Titán, como digo, está en 1.000 de promedio, porque como está dando voltas e tamén o planeta Terra, esta distancia cambia, non? 1.500 millóns de kilómetros de distancia, 7 anos tardou a nave en chegar ali a Huygens.
ningún ser humano foi nunca aí con un medidor de gravedade a ver como eran as condicións gravitatorias para preparar todo e enviar a nave. Entón, o feito de poder poñer unha cousa tan ínfima nunha cousa tamén pequena, tan distante da Terra, consíguese utilizando os cálculos que se tiran pois da mecánica newtoniana, ou creo que chega coa mecánica newtoniana, ou senón, se fose posible, necesario, coa relatividade xeral, non? É dicir, a través duns cálculos que tiramos do corpus que temos da física, enviamos unha nave a Titán. Entonces, eso quere dicir que tan errados non estamos no mundo que estamos construindo, ou no mundo que está construindo a ciencia. Non? Este é o tipo de argumentos que utilizo eu. O tipo de argumentos para contrarrestar o relativismo posmodernista. É dicir, a capacidade de predicción da ciencia. A ciencia ten capacidade de predicción e eso é probablemente o seu resultado máis espectacular e contundente no que respecta ao coñecemento. E é resultado dunha das características que ten esta ferramenta multiusos, que é a ciencia. Non? Unha das características que ten é a posibilidade de xerar coñecemento obxectivo, que poño aí entre comiñas, e o resultado, como digo, é a capacidade de predicción. E desto vou a falar, de algunhas características que ten a ciencia e de como a veces se enfoca mal desde o punto de vista, pois, incluso da comunicación da ciencia, dos científicos moitas veces e dos xornalistas moitísimas veces. É unha ferramenta de usos múltiples. Aquí eu quero destacar 3 usos. Podía destacar outros, ou un é o coñecemento obxectivo que obtemos, outro é o uso cotiá que lle damos, isto é absolutamente evidente, o uso cotiá que lle dan todos os cidadáns, e outro é o uso filosófico. A ciencia é unha ferramenta filosófica ou é parte da filosofía, ou a filosofía e a ciencia interaccionan de xeito moi intenso. Respecto ao uso cotiá, isto é absolutamente evidente e Iñaco acaba de comentarlo. Realmente estaba comentando algo que era exactamente o mismo que iba a comentar a min. Non sei como tuvimos aí unha conexión telepática, que sabes, a telepatía existe, isto que estou facendo agora mesmo. Non? Estou poñendo en comunicación a miña mente coas vosas a través da linguaxe, que é como lle chamamos a telepatía desde a ciencia. A ciencia é unha ferramenta esencial para exercer como cidadán, que o comentaba tamén antes Iñaco, e isto é algo que se debe de comunicar. É unha das cousas que temos que comunicar desde a divulgación da ciencia. Calquera persoa das que están aquí abaixo agora mesmo na Praza do Obradoiro, se se fai unha votación, para determinados aspectos, que comentaba tamén Iñaco, se quere ter capacidade de pensamento crítico individual, ten que ter unha comprensión mínima da ciencia. Se se fai unha votación para saber que facemos coa enerxía nuclear, ten que saber algo de que pasa aí. Non? Se se fai pois unha votación pública para decidir que facemos cos alimentos transxénicos, ten que saber algo de en que consiste eso, non? Ou que ten que quitarse o medo. Se se decide ou se se fai unha votación popular sobre as antenas de telefonía móvil, que desde o punto de vista da ciencia non teñen ningún tipo de problema, pero para moita xente supuestamente sí, pois teñen que ter algún tipo de coñecemento. E se se vota que pasa coa homeopatía, pois tamén teñen que ter un tipo de coñecemento. E dentro de esta faceta da ciencia como que lle damos no uso cotiá, a comunicación da ciencia ten un papel importantísimo como xerador de criterio de demarcación. Os filósofos lle chaman criterio de demarcación a ese criterio que se pode utilizar para separar ciencia de pseudociencia. Entón, é normal que un porcentaxe elevado da xente que está ahora aí abaixo na Praza do Obradoiro compre homeopatía, porque se vende nas farmacias e porque un edificio que está aí a 200 metros ten un curso de homeopatía na Facultade de Medicina. Non, é completamente normal. Entón, é a xente a que ten que ter o seu propio criterio para decidir se iso é ciencia ou é pseudociencia, e a comunicación da ciencia é un dos seus traballos principais hoxe en día, o de axudar a desenvolver un criterio de demarcación. Este era o comentario que quería facer respecto á vida práctica e cotiá. E vou a estenderme máis na filosofía da ciencia, porque unha cousa na que eu estou bastante empeñado e que conto moitas veces é o pouco caso que se lle fai desde a ciencia, a filosofía, e o importantísimo que eu a considero moi importante, incluso para o traballo de científico no laboratorio.
Bueno, a relación entre a filosofía e a ciencia pode verse desde moitas perspectivas. Vou a usar unha, pero hai outra que tamén me gusta moito, vos poño un exemplo, simplemente. Isto é, hai unha relación íntima no sentido de que agora mesmo a ciencia está investigando campos, abordando campos que son preguntas clásicas da filosofía. E isto é, por exemplo, un dos experimentos que facemos no noso laboratorio. É algo que lle encantaría, por exemplo, ver a Descartes. A relación entre o mundo exterior, isto é o mundo exterior, estos son estímulos visuais que nos poñemos para estudar como é o mundo interior, como se modifica a actividade neuronal. Estos son descargas eléctricas de neuronas, sabedes que se comunican mediante descargas eléctricas, e isto é o mundo exterior, un monitor de televisión, un monitor de vídeo con estímulos visuais. Isto é unha reconstrucción dun experimento noso. Estas rayas son as descargas, o código de barras que producen as neuronas. E estamos registrando 10 neuronas de xeito simultáneo. Entón, cada neurona, ao longo do tempo, vai producindo unha actividade determinada. Ten unha actividade espontánea, pero chega un momento en donde nos poñemos estímulos e cambia a actividade. A min, isto, desde o punto de vista filosófico, me encanta, non? O que estades escoitando é esa actividade eléctrica das neuronas, pois, pasada por un amplificador de son para que se perciba. Sabedes o chulo desto? Que isto que estades escoitando e vendo está tamén pasando agora mesmo no vosso cerebro. Porque se estades mirando para aquí, estabades estimulando tamén en certa medida con estos estímulos. Pero non vou falar deste tipo de relación filosófica. Quero falar de outro tipo de relación filosófica relacionada coa epistemoloxía. A epistemoloxía e a metodoloxía da ciencia. É unha eiva importantísima. A falta de coñecemento sobre epistemoloxía, é dicir, sobre a capacidade que temos de aprender como é o mundo que temos aí fora, de moitos científicos e tamén de moitos xornalistas e de moitos programas de comunicación da ciencia. Tendo en conta, por exemplo, este exemplo que poñía de enviar unha sonda a Titán, pois, facendo así un resumo, non, pois, a ciencia que nos provee temos un acceso á realidade obxectiva que hai aí fora, como acabo de comentar, utilizando eso que se chama o método científico, que funciona tan ben, que nos vai demostrando distintos aspectos da realidade e aí, pouco a pouco, pois o que conseguimos é ir incrementando, hai un progreso lineal e aditivo de esa realidade que hai aí fora, desa comprensión que temos desa realidade que hai aí fora. Que? Isto é o que, tal como vexo eu na maioría dos laboratorios nos que teño estado e de científicos que coñezo, esta é a idea que existe, non? Esta idea de que a historia funciona así. Non sei que vos parece a vos, pero eu estou completamente en desacordo con esas 4 afirmacións. A idea, cando se observa desde unha perspectiva ou cando se analiza desde unha perspectiva un pouco máis filosófica, cando nos movemos un pouco máis hacia a epistemoloxía da ciencia, a cousa cambia bastante. Non temos acceso á realidade obxectiva, por eso poñía obxectiva entre comillas antes, inda que sexamos quen de enviar unha nave a Titán. O que facemos é unha reconstrucción conceptual, non temos máis remedio, non hai maneira, porque temos distintos filtros por aí diante, que isto é discusión para outro, ou discusión para cando que irades. Facemos unha reconstrucción conceptual utilizando un caixón de métodos, non hai un método científico, ese método único hipotético deductivo é unha forma, pero hai máis, e utilizamos todos, na ciencia se utiliza un caixón de aproximacións desde sempre, e construímos modelos, non se demostran cosas. Demostrar é unha palabra durísima, casi hasta doe. Demostrar existen verdades nas religións, por exemplo, ou existen verdades, os dogmas religiosos pois son verdades para os que siguen esas religións e existen verdades noutros campos que agora comento, pero esencialmente construímos modelos e a ciencia progresa na medida na que esos modelos se van adaptando máis ou menos a
ao mundo que supuestamente hai aí fora. Ben, pois este tipo de visión de como funciona a ciencia prácticamente nunca se transmite nunha nova, nun xornal ou na maioría das actividades así que se poden facer de comunicación, utilízase máis ben esta visión que eu aquí poño así en cor gris, ¿no? Que é unha realidade obxectiva utilizando un método que nos demostra que todo funciona aí, todo para diante. Que todo funciona así de ben. E entón fago algunhas consideracións sobre isto, ¿no? Sobre estos comentarios e que acabo de facer e por que realmente é así. É unha reconstrucción conceptual, non temos máis remedio, non? Temos o filtro dos nosos sentidos, o filtro da linguaxe, nos utilizamos un pensamento simbólico que articulamos a través da linguaxe e é un filtro xa que nos separa do mundo exterior e ademais temos os nosos sentidos e despois hai outras cousas das que non me paro ahora. Sí que é verdade, sí que hai unha verdade na ciencia. As ciencias formais, que a lógica e a matemática son verdade. A lógica e a matemática son verdade sempre que exista coherencia interna. A verdade está na súa coherencia interna. É dicir, é absolutamente verdade que isto é un obxecto matemático que é o conxunto de Mandelbrot, é absolutamente verdade que iso é o resultado de reproducir esa interacción, ¿no? Esa interacción que hai aí. Esa iteración que hai aí. As ciencias formais son verdade. Donde non existe a verdade é nas ciencias fácticas ou materiais, no que accedemos ao mundo exterior a través de un modelo. Sempre temos que utilizar un marco conceptual e ese marco conceptual nos permite acceder ao mundo exterior. E na medida en que ese marco conceptual se aproxima á realidade, pois é máis verdade, pero non existe unha chegada directa á verdade como tal. O que conseguimos é unha versión condensada da realidade que ten capacidade de predicción. Isto é o que conseguimos e que expresamos utilizando unha ciencia formal como son as matemáticas. Iso que se consigue coa ciencia e na medida en que a capacidade de predicción se millora, pois consideramos que estamos máis cerca da verdade. E aquí se dá unha cosa curiosa e é que o feito de que un coñecemento sexa científico non quere decir que sexa máis ou menos verdade. Un coñecemento é científico polo método que se utilizou, pola metodoloxía que se utilizou para chegar a él, pero non porque este máis ou menos preto da verdade. Isto é o erro, no, por exemplo, deste tipo de anuncios. Aquí considerase, se lle pon o selo de científicamente demostrado porque se está considerando que precisamente lle pos ese selo e entonces xa é verdade, non? Pero precisamente iso é o que non fai a ciencia. A ciencia non demostra cousas e non ten por que ser verdade. É ciencia porque utiliza un método. Pero non ten por que... Pode estar totalmente confundida, como ben sabedes, non? Como ben sabedes, percorrendo a historia da ciencia. E que é unha amalgama de aproximacións desde logo. Por suposto. É curioso como prácticamente nunca, cando se conta un resultado científico, se fai referencia a que tipo de aproximación se utilizou. Rarísimas veces, non? Así. Cando desde a prensa se fai referencia a algo, se conta o método. Na historia do coñecemento humano hai esencialmente dous tipos de aproximacións. Unha é a aproximación inductivista, derivada en tempos modernos do empirismo inglés do século XVII, e outra é a aproximación deductivista, derivada en tempos modernos do racionalismo cartesiano. Esas dúas aproximacións conviven, coexisten e hai filósofos que reniegan por completo da outra. Por exemplo, Karl Popper consideraba que era absolutamente imposible progresar no coñecemento mediante métodos inductivos. E, sin embargo, os utilizamos, é o xeito habitual. Para poñervos exemplos de experimentos moi caros, por alguna razón collen experimentos moi caros porque son os que se coñecen ben, non? O Human Brain Project, que coñeceredes, é un proxecto que nos está costando aos europeos 1.000 millóns de euros durante 10 anos. Non sei se sabedes que está criticadísimo polos propios neurocientíficos, precisamente porque ao tratarse dunha aproximación inductivista non ten unha hipótese de partida e a creación de resultados é moi incerta. O inductivismo funciona. É o método tradicional das ciencias naturais, recompilación de datos
moita masa de datos e a partir de aí sacar conclusións que poden dar lugar ou que nos poden iluminar sobre algún fito importante. Funciona. Pero é máis incerto o seu progreso. Isto é un proxecto inductivista e, ademais, dimitiu toda a súa directiva hai uns meses, despois das críticas que recibiu e se reconfigurou. Outro exemplo era o proxecto Xenoma Humano. Non sei se lembrades que no cambio de milenio, pois, a idea que se transmitía nos medios de comunicación e polos propios científicos é que unha vez que coñecéramos todos os xenes íbamos a poder curar tranquilamente as enfermidades que se derivan de problemas xenéticos, e cero para nada. Unha cousa é ter o catálogo, que é o que conseguimos coa aproximación inductivista, e outra cousa é ter os mecanismos para modificar esos xenes e para modificar os problemas que poidan estar causando na fisioloxía dos seres humanos. E isto, cando se comunican estas noticias, se pon ese detalle, un xornalista especializado podería ser crítico cando se saca nova deste proxecto e podería dicir o xornalista especializado: bueno, claro, pero que como é unha aproximación inductivista, tede en conta, queridos cidadáns, lectores, que aquí non hai ningún tipo de que se nos asegure ningún tipo de resultado certo a corto prazo, ¿no? E un exemplo de ciencia deductivista ou unha aproximación racionalista cartesiana, este é o aparato donde é o experimento Atlas, non? O cacharro do experimento Atlas dentro do gran colisionador de hadróns de Xenebra. E esta é unha aproximación deductiva, non? Hai un desenvolvemento teórico que dá lugar a unha serie de prediccións, entón, próbanse as prediccións facendo un experimento. E, dependendo de como se axuste, isto é a sala de control, nun momento no que estaban correndo, aquí estaban chocando protóns en concreto, había haces de protóns aí correndo. Entón, dependendo de como se axuste ou de como sexan os resultados, sacas determinadas conclusións, non? Como que a masa do suposto bosón que hai aí, pois ten non sei cantos gigaelectronvolts, 126 ou 124. Entón, son dúas cousas moi interesantes. Curiosamente, como non existe unha formación ou un interese no aspecto epistemolóxico e metodolóxico da ciencia, desde o punto de vista de gran parte da comunicación da ciencia, pois se mesturan isto ou simplemente directamente se comunican a parte de arriba porque é máis fácil, non? E isto ten uns cuantos problemas. Eu aquí tratando de facer un resumo de cal é a visión xeral da comunicación que se fai da ciencia e da transmisión, sobre todo, a través da prensa, porque eu isto despois estaba pensando na prensa realmente e nos propios científicos. Da prensa e os científicos, a nube mental que existe no planeta Terra hoxe en día sobre a ciencia que se fai, resumindo, sería algo así. É esencialmente inductivista, poño de Francis Bacon, que é un dos empiristas do século XVII. Somos tamén, a ciencia que estamos facendo agora, ou a idea que flota na nosa mente, é resultado da concepción que se desenvolveu a principio do século pasado por este grupo de matemáticos, filósofos e lóxicos que se chamaba Círculo de Viena, que desenvolveu unha corriente filosófico que se chamaba positivismo lóxico, que era algo así como buscar un armazón lóxico formal para unha ciencia inductivista. Buscar un armazón lóxico formal para unha ciencia inductivista que permitise un avance paso a paso de maneira constante. Isto, desde logo, despois recibiu moitas críticas, incluso desde dentro do propio Círculo de Viena. Aquí está, este é Gödel, se non me confundo. É Gödel? Sí, non? E recibiu críticas, desenvolveronse moitas outras aproximacións filosóficas, pero a idea que persiste nas mentes dos científicos é esta, realmente, que vamos pouco a pouco, mediante métodos esencialmente inductivos, agrandando o coñecemento da ciencia paso a paso. Os resultados son publicacións científicas que levan a verdade. Iso é a idea que existe. E isto é a idea que estou tratando de insistir en que non debería de ser así. E hai moitas outras aproximacións, non? Non hai únicamente o inductivismo, sino que hai moitas outras. Desde o punto de vista da filosofía, e no que respecta á epistemoloxía,
hai moitísimas ideas moi interesantes para tratar de comprender ata que punto temos un acceso á realidade que hai aí fora, e cando se publica un traballo científico, esa palabra demostrado, o verbo demostrar que vos utilizades tamén, debería de eliminarse do dicionario dos científicos porque é realmente durísima. Como vos decía antes, a min dóeme esa palabra e é así, né? E así, na vida cotidiana, traigo aquí un mensaxe desde o futuro que sigue demostrando que é igual. Isto é un mensaxe do futuro, isto é unha publicación que se sae mañá. Isto está todavía con embargo. Está embargada. É un traballo que está nunha revista bastante prestixiosa, que é Current Biology de Cell, do grupo Cell, que dicen un mogollón de historias, ten que ver coa neurociencia, por eso o teño aquí, e son supostamente sobre a base de que parece ser que, podría ser que, ¿no? Eso é o que se coincide, o que se saca de aquí. Sin embargo, precisamente, como non hai ningún tipo de conciencia epistemolóxica, cando se escribe un traballo, terminan con un atentado epistemolóxico, a pesar de que é moi feble, é un traballo malo, realmente. Non sei como o publicaron. Como van publicar mañá. Ainda estamos a tempo, é mañá isto. Terminan dicindo, in summary, en resumen, o presente traballo demostrou, has demonstrated, e unha serie de cousas que non demostra ninguna. Pero únicamente a utilización da palabra demonstrated quere decir que estes científicos, e a gran maioría, pois non acudiu esa tarde ao curso de epistemoloxía da universidade ou nunca lle deron, non? Iso é unha das eivas, precisamente, non? Das cousas que eu comento, que se transmite moi pouca metodoloxía e epistemoloxía da ciencia. E entonces, dito todo isto, que comunicar? Pois, en vez de comunicar verdades, eso é máis interesante falar de modelos. Bueno, pasa a ir esta vez. Estamos facendo modelos, representacións do mundo. Non estamos descubrindo a verdade do mundo que hai aí porque non podemos. En vez de transmitir datos, que é o que se suele transmitir. Si mercades agora mesmo unha revista de divulgación, como moi interesante, o Cuo, son datos. Non hai moi poquísimas veces, porque non se ten nin o tempo, nin a posibilidade, se transmite cal é o coñecemento que hai detrás deses datos. En vez de facer descripcións asépticas e cuadriculadas, pois é máis enriquecedor dar explicacións. Normalmente son máis que as respostas, que é o que se suele é o que sale nas notas de prensa, son máis interesantes as preguntas, porque as respostas poden estar confundidas ou van modificándose pouco a pouco, pero as preguntas é o que está buscando o ser humano, non? Nos facemos preguntas de aspectos da realidade que hai aí fora e tratamos de ir pouco a pouco pois configurando o puzzle sobre a base de respostas. Entonces, en vez de meter estes ladrillazos que non sirven para nada normalmente e que se nos esquecen, é moito máis interesante transmitir, na medida do posible, esa complexidade inherente á consecución do coñecemento, que é moi complexo, e, por suposto, que isto leva tempo, non? E, entonces, aquí é cando quería falar do rigor. Un comentario sobre o rigor, que lle comentaba antes a Iñaco, que eu, cando falo de rigor, non me estou referindo a un aumento da precisión, senón a un aumento da... Cal era a palabra? Non é precisión o que eu busco con rigor, é... Se o apuntei aquí. Ahora vou a buscar a palabra. Non me sale agora mismo, pero bueno. Hai un detalle, hai unha... non. Rigor versus precisión, é a rigor a outra palabra. Eu teño discutido con varios comunicadores da ciencia sobre o rigor, non? Hai algúns comunicadores que consideran que non é posible transmitir ciencia con rigor e creo que nos estamos confundiendo, non? Así, confundindo de que se transmite. Cando eu penso en rigor non estou pensando en desenvolver as fórmulas matemáticas que hai detrás dunha achega científica ou de aumentar a precisión. Cando me refiro ao rigor, me refiro a ter claro o marco conceptual no que se está facendo esa comunicación. A ter claras, pois, aparte de que hai que ter claras unha mínima base, non? Por eso, os xornalistas especializados en ciencia son máis rigurosos desde ese punto de vista que un xornalista non especializado. Hai que ter, se ti tes unhas ideas claras do desenvolvemento histórico da ciencia e destes detalles epistemolóxicos da ciencia, pois vas a ter rigor automáticamente no sentido en que vas a poder, inda que non sexa poñendo explícitamente no texto, sí que
na construcción mental do que escribes vai ese rigor, porque tes en conta, por exemplo, que non é o mesmo un método inductivo que un método deductivo e tes en conta esos detalles, tes en conta que probablemente esquece a palabra demostrar e utiliza outras palabras, non, para transmitir eso. Eu me refiro a iso cando falo de rigor. Ter un esquema global, un marco conceptual que te permita transmitir o coñecemento en vez de unha manada, unha manta de datos, que é o que se suele transmitir moitas veces. Os datos non sirven absolutamente para nada. O importante é transmitir algo de coñecemento, pero hai que facer un esforzo histórico e filosófico, non? E remato con unhas consideracións sobre a historia. Esta é a ferramenta que vos comentaba ao principio e estas son os 3 usos dos que quería falar hoxe, non? Terá moitos máis, a ciencia pode ter moitos máis usos. Suposto coñecemento obxectivo, claro que hai un coñecemento, ¿no? Pero ferramenta práctica e ferramenta filosófica. E algunhas consideracións respecto á historia. Isto modifícase ao longo da historia. A usabilidade, por decirlo así, destas ferramentas van modificándose ao longo do tempo. E iso tamén é importante telo en conta, porque non é sempre igual, ¿no? E me refiro ao seguinte. Isto é aquí vos fago un resumo da historia da ciencia nunha raya, non? Este furado do medio chamase Idade Media e isto chamase Revolución Científica, ainda que hai científicos que consideran que non existe ningún tipo de revolución científica, pero, bueno, a mí me gusta considerar que sí. E entonces, por exemplo, respecto ao coñecemento obxectivo, pois sí, hai un crecemento pouco a pouco ao longo do tempo, independientemente de que non sexa lineal, sí que hai un aumento da tendencia a chegarnos á verdade, inda que non podemos chegar á verdade. É interesante o dato, por exemplo, ter en conta que como ferramenta práctica, a ciencia é unha ferramenta práctica desde hai moi pouco. Desde que se comezou a facer algo de ciencia ou o que se chamaba filosofía natural ou filosofía inicialmente, eso era un divertimento, un entretenimento para diletantes que podían permitirse eso, pero unha ferramenta práctica que creceu de maneira explosiva é desde hai pouco tempo, desde o comezo da Revolución Científica, ou se non lle queres chamar Revolución Científica, desde o século XVII, máis ou menos, XVI, XVII. E como ferramenta filosófica, desgraciadamente, pois vai diminuindo a súa importancia. E isto é unha das cousas que eu critico, non? Vai diminuindo ata o punto de que o que inicialmente é o mismo termina convertíndose en dúas cousas, non? En ciencia por un lado e filosofía polo outro. Entón, agora, ao final hai a mesma imaxe máis chula a cor, que vexo que estades aí facéndolle unha foto a este resumo. O coñecemento obxectivo son estas pílulas que van aparecendo por aí. E agora realmente o que temos é un montón de datos que nos achegan ao coñecemento non obxectivo. Nos achegan ao mundo que hai aí fora de algún xeito. Podemos poñer un satélite en Titán, claro que sí, que nos achegan moito, pero non dunha maneira completa. Como ferramenta práctica, pois ten este crecemento exponencial e me gustaba utilizar aquí esta parte. Como é tan grande esta flecha polo medio, pois aproveito para facer outro esquema dentro da mesma, non? Inda que, como comentaba ao principio e como comentaba tamén Iñaco, utilizamos a ciencia de xeito cotiá e é importante transmitir ese uso, a xente con interese na ciencia sigue sendo moi pouca e o resto, pois, é xente que non ten interese e, ao mellor, desgraciadamente, sí que, precisamente por non coñecer, non ter ese criterio de demarcación, pois, termina asimilando a pseudociencia. E unha das labores importantísimas da comunicación da ciencia, e volvo a repetirlo aquí, é axudar a construir este criterio de demarcación que convirta a pseudociencia en ciencia e que nos enche, que pinte de azul este resto da flecha. Ao mellor nunca se pode conseguir eso, non? Pero, bueno, eu creo que a Cátedra de Cultura Científica da Universidade do País Vasco, esta flecha máis grosa sí que a fixo, algo polo menos. E como ferramenta filosófica, desgraciadamente, agora a liña azul representa os científicos ou interesados na ciencia que utilizamos a filosofía. É ínfimo o interés que hai en filosofía da ciencia desde o punto de vista das ciencias experimentais e hai unha separación clara coas
coa filosofía, co resto da filosofía, e isto é o que me gustaría a min ou o que transmito cando dou este tipo de charlas sobre epistemoloxía e metodoloxía, que aumente moitísimo a importancia da filosofía como ferramenta para a ciencia. E, ademais, aquí hai dúas cousas importantes. Unha é, que xa está claro, o importante que é comprender o que nos transmite a epistemoloxía para facer o noso marco conceptual. E outra é que tamén podemos utilizar, converter a filosofía da ciencia nunha maneira de transmitir os valores da ciencia, non? Valores da ciencia dos que Iñaco ten tamén falado, e os valores, non sei se me lembro ben, pero son optimismo, humildade, bueno, hai moitos valores dependendo de que autor os diga, pero Iñaco, por exemplo, é unha persoa que ten reflexionado sobre eses valores sociais que ten, non? A ciencia. Este é o resumo. E, entón, o que dicía ao principio, isto vai cambiando ao longo do tempo, pero, ademais, é importante ter en conta que cando se está facendo referencia a algunha nova científica, estamos nun momento concreto de todas estas interaccións que se dan continuamente, non? Se dan todas estas interaccións e hai que ser, na medida en que ti eres consciente de que isto é así, cando transmites unha nova, vas a armala moito mellor, non? Cando transmites esa pílula de coñecemento científico. Hai que ser consciente de que non sempre foi unha ferramenta práctica, de que foi unha importante ferramenta filosófica, de que o coñecemento obxectivo é tal cando convertimos os datos en coñecemento, non? E remato con un comentario de aquí me falta unha flecha. Me falta unha flecha máis global, que é esta relación que hai entre o que é as ciencias experimentais e as ciencias, as artes e as humanidades, non? As dúas culturas, que sempre salen neste tipo de divagacións. As ciencias experimentais e as humanidades, desgraciadamente, pois levamos moito tempo separados e agora, afortunadamente, precisamente porque a ciencia, comentaba antes, que está agora mesmo explorando partes da filosofía, preguntas clásicas da filosofía. Precisamente como esta flecha vai engordando, as dúas flechas van engordando porque van asimilando outros campos do coñecemento e das actividades sociais, pois terminan por confluir de novo, non teñen máis remedio. A ciencia, claro, que termina por confluir coas artes e as humanidades, a tecnoloxía, por exemplo, non? Todos os artistas que son agora, que utilizan as tecnoloxías para desenvolver os seus proxectos. Entón, isto é unhas flechas que me faltaban para poñer aí ao final. E esta é a foto resumo de como vexo eu o desenvolvemento ao longo do tempo destas características da ferramenta da ciencia. E esta é a última imaxe. E con isto quería rematar. É dicir, a mensaxe esencial é a seguinte: hai unha eiva importante na comunicación da ciencia no que respecta á comprensión da metodoloxía e da epistemoloxía. Esa era a mensaxe esencial. E xa está, ao son da gaita e co estómago vacío, con moitas ganas de comer, rematamos esta parte, esta xornada da mañá. E se tedes, que aínda temos 10 minutos, que por eso iba así bastante acelerado, como podéis tedes comprobar, se tedes algún comentario a isto, pois... Bueno, sinto non poder estar a toda a conferencia, pero tuve que atender unhas cousas aquí no Consello, e, polo tanto, a mellor o que digo agora é un pouco unha parvada, porque non conecta con cousas que non escoitei, non? Estou esencialmente de acordo co esquema que tes aí, pero hai un aspecto que me falta e que non vexo claro e que probablemente mellor podería modificar algo, que onde está a técnica? Porque a técnica podemos entender como ferramenta práctica, pero entón, que pasou antes deso, non? Realmente hai dúas visións da técnica e a ciencia, unha que son dous mundos paralelos que van interseccionando pouco a pouco, o outro que son mundos, creo que era Toynbee, me parece, que decía que son como dous bailaríns, non? Que unhas veces se xuntan, outras se separan, pero que todos máis ou menos teñen unha mesma melodía, non? Que entonces hai momentos en que hai unha interacción forte entre ciencia e técnica, que a mellor a ciencia, como non foi ao final do 19, a ciencia está influindo moito sobre a técnica, en cambio hai outros momentos onde é a técnica que realmente a que vai condicionando, por exemplo, Galileo, sin o telescopio era imposible que descubrira nada, non? E mesmo Copérnico. E, por outro tanto, digo eu isto porque se
se en vez de falar de ciencia, falamos de tecnociencia, que tampouco me gusta moito a palabra, é unha cuestión que non teño clara. Mas que nada estou creando un pouco de confusión, non? Para, dentro da tua cosa. A mellor ese baleiro non sería tan grande, non? Porque a técnica, por lo menos na técnica en Occidente, ese baleiro encheuse bastante con determinadas, sobre todo o que é aproveitamento de enerxía, non? Entón, é un pouco así, as miñas dúbidas que teño en relación con eso, non? Está ben, sí, pois teño que poñer unha flecha máis. Así. No, realmente é que a técnica non sempre foi ciencia, non? Está claro que interacciona dun xeito íntimo hoxe en día, pero hai desenvolvementos técnicos que non teñen nada que ver coa ciencia e que son ensaio e error, que tamén podíamos metelo como método da ciencia. Pero non se me ocurre así agora mesmo algún, pero supoño que non a poñería porque esa tamén é outra IVA que podemos identificar, que moitas veces consideramos a técnica como apartada da ciencia. Eu tendo a considerala xa como dentro, entón xa non a saco de aí. Pero é certo que se considero aquí a técnica, sí que hai modificacións técnicas importantes que eran ferramentas prácticas, precisamente para eso é a técnica, non? Pero, bueno, estou de acordo co comentario. Sí. A máquina de vapor de aquí, liña codiante. En relación con eso, porque hai o lugar común que di que a revolución industrial foi consecuencia da máquina de vapor. Realmente, desde que se descubriu a máquina de vapor hasta que superou a enerxía hidráulica, que era a enerxía que viña desde hai 2000 anos, pasaron 100 anos de revolución industrial. Hasta 1830, a enerxía de vapor non superou en kilovatios hora a enerxía hidráulica. Entón, foi a consecuencia da revolución industrial, ou foi a revolución industrial de alguma maneira a que foi poñendo en marcha un pouco a máquina de vapor. Hai moitos problemas e moitas cuestións derivadas da técnica e que interaccionan moi directamente ca ciencia que están un pouco esquecidos e que creo que é importante. Non teño solucións, pero sí. No, é interesantísimo. Hai moitas aplicacións técnicas que non sabemos aínda como que se utilizan en ciencia que non se sabe como é o seu mecanismo, ínfimo. Na estimulación magnética transcraneal, que é unha técnica que se utiliza en neurociencia, é ensaio e error realmente para desenvolvemento de terapias. Non se sabe aínda como interacciona con precisión no encéfalo. En medicina hai moitas aproximacións que son desenvolvementos que non teñen nada que ver coa ciencia. É simplemente vese que funciona algo e se tira para adiante. Sí, bueno, me parece moi interesante. Nunca escoitara unha charla así como a fixaste ti, neste estilo. Pareceme interesante. Básicamente comentar que, bueno, moitas das cousas que dixeches, eu creo que, bueno, é que así, que de verdad, as ideas que expuseches aí, pero eu creo que moitas destas cousas, ao final, todo isto de como se interpreta a ciencia, o método, todo isto que ti falache, que expuseches, incluso esas conclusións, teñen moito que ver co tema educativo. Eu, por exemplo, cando estudei aquí en Santiago bioloxía, eu dediquei a ciencia despois, por casualidade, non é que fora unha cousa que digas vocacional, pois está na carreira, eu creo que o sistema educativo comete bastantes erros, deixanlle a xente, tes uns currículos, tes que pasar unhas asignaturas, sacar unhas notas, competitividade, pero ao final o que é a creatividade, o que é aprender a escribir un paper, o que é divulgar ciencia. A min eso nadie me aprendeu. Eso tuve que aprender a base de os anos autodidacta. Entonces, ao final, resulta que te preparan para ter un traballo ou para facer algo, e depois ti sales ao mundo real e non sabes facer nada. Tens que facelo ti por ti mesmo. E non tes nin ferramentas. Tens que aprender a base de hostiacios, basicamente. Entonces, eso creo que é un dos problemas. É moita xente, o que falabas do Human Brain Project, todas esas historias, eu creo tamén moito ben por aí, o tema deductivista, inductivista, todo eso que mezclas. Porque o que se sabe facer, moita xente, moitos científicos foron preparados desa maneira. En outros países, a mellor se está a cambiar. Pero aquí, de momento, é o que temos, basicamente. Hai un comentario sobre isto que non fixen, que creo que é importante, e é que o feito de ser conscientes, de ter unha formación en filosofía e epistemoloxía da ciencia, epistemoloxía e filosofía da ciencia,
non é únicamente importante para a comunicación da ciencia, sino que é esencial. Eu considero que é esencial para os científicos que están nas ciencias experimentais, porque lles axudaría a reconfigurar o seu marco conceptual e a non repetir, a non perder o tempo moitas veces. Moitas veces están facendo cousas mal enfocadas directamente por non ter así uns coñecementos básicos. E, desgraciadamente, nas ensinanzas medias, a filosofía prácticamente xa non existe, non? Porque se considera que ni siquiera é importante para as humanidades. Imaginade o que pensarán para as ciencias. Se pensarán que non vale para nada. E eu considero que é importante para os científicos que estamos facendo ciencia no laboratorio, que nos axuda a ter aí mellor marco conceptual. O certo é que cando explicache a flecha do conocemento obxectivo, pois perdínme un pouco porque pensei que esos granoliños que ibas a poñer que se iban a dedicar a outra cousa. Porque entendo que certamente hai máis datos, ¿no? Eso incrementa a flecha e tal, pero realmente estamos en un momento en que incrementa máis, por así decirlo, o tamaño desa flecha, o que é a simple posta en común desos datos e crear unhas, digamos, sinerxias entre datos, unha colaboración entre datos que crea de novo novos conocementos, etcétera, máis que o ter maior cantidad de datos que, por suposto, tamén. A manipulación de datos, non? O Big Data e todas estas cosas, claro. Sí, aí están os puntos separados, pero, bueno, é unha cousa así que era así moi sinxela. Pero tes razón, os propios datos de seu poden dar lugar ao coñecemento, ¿no? Pero se non se sabe interpretar ben o que hai aí, siguen sin valer para nada. Iso é importantísimo. E xuntando isto co anterior, é triste que unha gran parte da ciencia que se fai agora, por exemplo, en biotecnoloxía, a inmensa maioría dos científicos son técnicos, que non teñen unha comprensión realmente, vou atreverme a dicir, do que están facendo. E entón, en vez de estar unindo datos, están facendo así circuliños. Sobre o concepto de obxectivo, a diferencia entre o que é a verdade absoluta, que non poderemos alcanzar por a propia limitación dos nosos sentidos, pero o concepto obxectivo, que si realmente, es decir, como analizarlo, como poder, digamos, decir que obxectivo que podemos alcanzar. Quer decir, ata que nivel podemos decir que o que sabemos o que o sabemos. Coa capacidade de predicción, ¿no? Si tes capacidade de predicción é que algo aprendiches do medio. E eu estou utilizando verdade e obxectivo como sinónimos. Ao mellor é unha discusión que teríamos que montar un curso de filosofía da ciencia para... Non sei responderche a eso porque eu os utilizo como sinónimos. E somos conscientes de que nos achegamos ao mundo obxectivo cando tes capacidade de predicción. Si ti desenvolves unha teoría sobre algo e a pos en marcha e o mundo non se comporta como pensaches que era, pois eso non é parte do mundo obxectivo, non? Así, dicindo dun xeito moi simple, porque a discusión entre capacidade de acceso á verdade e obxectividade é unha discusión enorme dentro da filosofía da ciencia. Pero eu, como non son experto ni muitísimo menos, son entusiasta interesado na filosofía da ciencia, pero non me meto nesas discusións dos filósofos da ciencia. Aí sí que xa me parece máis estéril. Eu os utilizo como sinónimo sin ningún problema e me parece que polo menos para aclarar as miñas ideas me sirve. Bueno, ahora sí que son xa as 2. As 2 e 2 minutos. E entonces a xornada da tarde comeza con unha xornada realmente poderosísima e intensísima que son 4 charlas de ciencia, 4 mini charlas, divulgación de ciencia pura e dura. Temos ali a Débora, a Manuel Vicente e a Borja e falta Jorge Mira, pero temos aí a 4 extraordinarios comunicadores da ciencia que teño moitísima curiosidade por ver
que nos contan. Así que eso é ás 5. Podedes convidar a quen queirades a que veña aquí ás 5 a escoitar esta sesión de pílulas de divulgación. Enviade por aí a todos os vosos seguidores en Twitter un montón de mensaxes de que veñan aquí ás 5. Nos vemos ás 5.